Punto cuarto, aprobación convenio colectivo do persoal laboral e o acordo regulador do persoal funcionario do Concello de Betanzos. Portavoz socialista, ten a palabra. Ben, a finais do ano 2012, os textos do convenio colectivo do persoal laboral e do acordo regulador de persoal funcionario foron denunciados para a negociación de outros novos documentos e a continuación destas denuncias constituíronse as mesas de negociación. A principios do ano seguinte, no 2012, o Comité de Empresa presentou un novo texto e a mediados do ano o persoal funcionario, logo das xuntanzas mantidas, presentou o seu documento. Estes textos foron estudados polo Goberno, pola Asesoría Xurídica Municipal e pola Secretaría Municipal, que nos advertían dos numerosos atrancos legais que se recollían en ambos textos e das deficiencias que a aplicación destes ían a provocar nos servizos públicos e, por conseguinte, na veciñanza. O obxectivo que buscou o Goberno durante as negociacións foi o de conseguir os maiores dereitos para os traballadores as traballadoras e os traballadores do Concello, pero dentro dun marco de cumprimento de deberes, de legalidade en materia laboral e, sobre todo, de garantía da prestación dos servizos públicos que, en definitiva, é o motivo polo que existen os concellos e os empregados públicos. Como nestas negociacións continuábanse a dar unha gran distancia entre as posturas e os técnicos municipais, advertían das eivas dos documentos e, por outra banda, tendo en conta a situación da estrutura do personal RPT e cadro de persoal do ano 2008, decidiuse licitar o Servicio de Apoio á Xestión dos Recursos Humanos do Concello para retomar as negociacións e elaborar uns textos adaptados ao noso Concello que garantiran a igualdade de dereitos e deberes do persoal e a prestación dos servizos públicos. Así pois, rematadas as negociacións no mes de abril de 2015, neste Salón de Plenos aprobouse os textos acordados cos traballadores e avalados pola empresa que asesorou ao Goberno no proceso cos únicos votos favorables do Grupo Socialista. A continuación, os devanditos textos foron despachados polo Departamento de Persoal, que o remiteu aos organismos correspondentes para a súa avaliación, aprobación e rexistro. Aos poucos días da aprobación plenaria dos documentos, concretamente no DOGA do 4 de maio de 2015 e no BOE do 23 de maio de 2015, publicouse a Lei 2/2015 do Emprego Público de Galicia, lei que desenvolve a Lei Estatal 7/2007 do Estatuto Básico dos Empregados Públicos, polo que a Xunta tivo que analizar a repercusión deste novo marco legislativo sobre os textos aprobados, análise que se demorou no tempo por estes cambios legais, chegando dende a Xunta o último escrito sobre os textos o día 22 de marzo de 2016. Nestes escritos indicóusenos, entre outros aspectos, que sería necesaria unha total revisión do convenio e do acordo, modificando aqueles aspectos que non respectaban a nova Lei do Emprego Público de Galicia. Así pois, fóronse realizando os cambios e as correccións achegadas e se lle foron remitindo á Autoridade Laboral da Xunta de Galicia para que se nos indicase se íamos polo camiño correcto ata que se pecharon os novos textos e asináronse o día 20 de xuño de 2016. A partir desta asinatura, continuouse coa tramitación dos expedientes e remitíronse á intervención e á Secretaría Municipal para que emitisen os informes preceptivos para someter á aprobación plenaria os textos. Estes documentos teñen como base os textos modelos elaborados pola FEGAN e están adaptados ás necesidades do Concello de Betanzos e actualizados á normativa vixente. Así, o contido de ambos textos respectan a normativa legal e particularmente a regulación vixente en materia de emprego público e das condicións de traballo do persoal ao servizo das administracións públicas en xeral e da laboral en particular. Deste xeito, ambos documentos foron elaborados respectando as limitacións e novidades normativas actualmente aplicables no tocante ás diferentes materias e asuntos regulados nos mesmos, de tal xeito que non se incorrese en contradición e ou vulneración das mesmas. Quero destacar que convenios colectivos e acordos reguladores de contido similar se teñen aprobado, sin reproche algún, en numerosos concellos de Galicia, todos eles de diferente cor política e cunha poboación similar ou superior á do Concello de Betanzos. Todos estes convenios e acordos, ademais de ser aprobados polo órgano plenario municipal, teñen sido avalados, no seu caso, pola Consellería de Traballo e Benestar, convenios colectivos e pola Subdelegación do Goberno, acordos reguladores, pois ningún reparo ou tacha da legalidade
se ten realizado respecto ao seu contido. Esta semana, tanto a Secretaría como a Intervención Municipal elaboran os seus informes que se remiten aos emitidos con anterioridade e seguen a ser desfavorables, polo que, dado que o proceso de negociación realizouse seguindo o principio de boa fe e asistidos e asesorados polos técnicos da empresa externa que, en todo momento, manifestaron que se cumpre coa legalidade, volveuse a solicitar un informe ao respecto destes novos documentos. Este informe externo insiste en que os textos son legais e que, ademais, se recollen as indicacións realizadas pola Xunta de Galicia, polo que, como non pode ser de outra maneira, proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar o convenio colectivo do personal laboral do Concello de Betanzos asinado pola Comisión Negociadora de data 20/6 de 2016 que se axunta como anexo 1 ao presente acordo. Segundo, aprobar o acordo regulador do persoal funcionario do Concello de Betanzos asinado pola Comisión Negociadora de data 20/6 de 2016 que se axunta como anexo 2 ao presente acordo. Terceiro, comunicar o presente acordo ao presidente da Comisión Negociadora e notificalo aos representantes dos traballadores para o seu coñecemento e efectos oportunos. A Comisión Negociadora deberá presentalos ante a autoridade laboral competente para o seu rexistro. E cuarto, facultar ao alcalde presidente para que realice os actos necesarios para a execución do acordo. Portavoz de Betanzos en Común. Grazas, señor alcalde. Bueno, para nós, evidentemente, a negociación colectiva como tal, tan denostada nos últimos tempos por a legislación laboral actual na que permite unha negociación individualizada dos traballadores e iso fai que perdan forza para reclamar dereitos e para ao fin e ao cabo evolucionar e mellorar o mercado laboral, como dixen, ten o máximo en respeto. Agora mesmo temos o exemplo co tema dos horarios e as conciliacións nas que dende o goberno se insta aos sindicatos e á patronal a negociar ese tema, cando desde o propio goberno se sacaron normas e leis que impiden que os traballadores poidan defender os seus dereitos en igualdade ou con un mínimo de equidade respecto á patronal. Como dixemos xa neste pleno repetidas veces, o Concello ten que ser exemplo de cara ao empresariado e ás empresas no que é o tema como negociación colectiva e nos dereitos dos propios traballadores, porque de aquí teñen que xurdir dereitos que poidan gañar a cidadanía día a día nos seus traballos. Con isto quero dicir que nós vamos a votar favorablemente a isto, a pesar de, evidentemente, dos informes, porque entendemos que os informes, respetándoos profundamente, porque legalmente así o sea, son respetables, son lóxicos, son acordes á lei, pero entendemos que a negociación colectiva como tal é o que debe primar sobre as relacións laborais. Entendemos que se falou no seu momento nos orzamentos que se ben non se pode reflexar algo que ainda non está vixente e non se está funcionando, si que se buscou a forma de ter ese diñeiro, por decirlo así, que se debía de entregar en tema de convenio aos traballadores. Lóxicamente, e despois do dito, a maiores de ratificar que vamos votar favorablemente, entendemos que chega tarde e que debía de ter salido xa antes. Respeto e entendo os problemas legales que poidan xurdir, pero como xa dixen, non en esta norma, sino en outras, hai determinada legislación que foi aplicada nos últimos tempos polo Partido Popular no goberno ou polo PSOE no seu momento, que evidentemente, sendo de lei, non entendemos que sea lóxica e hai cousas que se están aplicando para decirlle que non a este convenio a nivel de informes que, bueno, que podemos estar razonablemente en contra das normas que se aplican e que entendemos que non deberían de existir ou existir de outra maneira, digamos. Bueno, non me vou a estender máis na primeira intervención, eso, ratificar outra vez que vamos votar favorablemente. Grupo Nacionalista. Señor alcalde, nos emenda congratularnos de que o noso traballo de oposición sexa útil e que por fin veña convenio máis acordo regulador do persoal funcionario ao pleno, logo de
presentarnos, recordamos o pasado mes, unha moción unitaria que a oposición a proposta precisamente do Comité de Empresa do Goberno, polo menos, la lei para e iso ponémoslo en positivo, para que desexamos que, pois, xa quedado parado, chegar hasta aquí, que sexa para ben. Dito isto, evidentemente, os informes da Secretaría, remitíndose aos anterior secretario e os de intervención, son demoledores. Son demoledores, pero é unha cousa que non é un impedimento, como demostramos outras moitas veces, para que o Bloque Nacionalista Galego, se ve correcto votar a favor, vote a favor dun acordo. Dixémoslo mil veces. E ainda así, hai algunhas cousas que creemos que merecen darlle unha volta. É un documento que non deixa de ser un acordo entre as traballadoras municipais e o goberno local, e nós, obviamente, respectamos, como entendemos que non pode ser de outro escrito, o criterio das traballadoras municipais. E entendemos, ademais, que é un paso adiante para tratar de poñerle algún tipo de solución a que teñen diálogo co persoal, nomeadamente co persoal laboral no Concello de Betanzos. Ainda que, bueno, certo, non podemos obviar que hai cuestións que son de complicado encaixe legal. Mais non é menos certo que tampouco nos informes apuntan ninguna alternativa para sortealos. E vou explicar. É obvio que existe unha discriminación salarial neste Concello entre postos similares, mas díxenos que como a regla de gasto di que un máximo incremento en persoal tende a ser de 1%, pois todo parece indicar que é imposible de solucionar. E nos entendemos que non, que hai maneiras para solventar esta cuestión. E nós, desde o legal, se dixemos varias veces que isto non vai pasar. Se hai maneira legal de sortearlo, nós non temos ningún problema. E demostrámoslo cando saliu o tema da retirada da paga extra ao persoal público, demostrámoslo ali onde tiñamos responsabilidades de goberno e demostrámoslo coa proposta que presentamos naquela altura neste Concello tamén. Por lo tanto, nós o problema non o temos coa regla de gasto das leis porque entre outras cousas non sabemos se é un problema real ou un futurible. Non sabemos se vai existir ou non, porque non sabemos que vai supor, porque non hai unha valoración económica do custo de aplicar estes dous documentos, o convenio colectivo e máis o acordo regulador. E aí é onde temos precisamente un deses problemas. No orzamento actualmente en vigor non está recollida a aplicación do convenio colectivo e do acordo, e recordarán que o dixemos na sesión plenaria en que se aprobaron eses orzamentos. E no Berega entendemos que o lóxico sería acompañar estes dos documentos no día de hoxe precisamente con iso, con unha proposta de orzamento que recolla os fondos precisos para aplicar ambos os dous documentos, porque ao contrario é un brinde ao sol, ou algo peor, é meter o Concello nun problema. E vamos poñer o caso que non é levado os pelos. Nós agora aprobamos este documento, publícase e finalmente, cumpridos todos os requisitos, entra en vigor. Nada que obxectar, efectivamente. Mas, en base a estes dous documentos, precisamente os traballadores e traballadores do Concello teñen uns dereitos que teñen dereito, se non se cumplen de motu propio pola administración, teñen dereito a reclamar que se cumplan incluso nos tribunais. E como é lógico, poden pedir mesmo que se lles abonen os atrasos, mas non se poden pagar porque non hai unha aplicación no orzamento en vigor prevista para afrontar todos estes gastos, evidentemente. E contra que aplicación vai ir? Porque daqui este é o pleno ordinario de decembro, quedan 11 días festivos incluídos para que finalice o ano e obviamente logo de comermos as uvas prorrogarase automáticamente o actual orzamento. E xa nos advierte a intervención que, obviamente, entendo que o sabemos todos, mas non está máis o recordatorio, recórdanos que, obviamente, non se poden incluir un orzamento prorrogado os cartos para financiar os dereitos que prevén estes dos documentos que agora nos traen. Claro que, insisto, como se van a incluir se non está previsto, cuantificado o importe desas melloras, non? Entonces, claro, se van a ollo, non sei, pregunto se van a hacer simplemente a partir do día 1 de xaneiro
Aquí hai uns dereitos que hai que garantir e soportar cos cartos que non existen e non se lles esperan de momento. Dito de paso, xa tiñamos aprobado un orzamento e unha exposición para que entrara en vigor o ano. Non é o caso. Ben, entón, o noso problema, evidentemente, e polo que vimos a externos nesta votación, xa yo lo anticipo tamén, e en coherencia co que dixemos na votación anterior destes documentos, o problema é precisamente que temos unha imposibilidade de que entren en vigor, de que se poidan cumprir estes dous documentos que hoxe nos traen, o convenio colectivo e máis o acordo regulador. Se trouxera un orzamento incluíndo, votaríamos a favor. Obviamente, destes dous documentos. Aínda os informes demoledores en contra, aínda incumprindo a regla de gasto, porque entendemos que é xusto. Mais, sen os cartos que soporten todos estes dereitos que aquí se recollen e se están garantindo sin nada, nós entendemos que isto é prometer aos traballadores unhas millores que eu entendo que precisamente por todo isto que veñen de me referir o goberno local do PSOE sabe perfectamente que non vai poder aplicar. E obviamente desde o BNG non imos facer iso, prometer melloras que non se poden aplicar e desde logo non imos responsabilizarnos de que outros grupos prometan melloras que saben hoxe e a ciencia certa que non van poder aplicar. E en todo caso, xa digo, nós obviamente confiamos no criterio dos traballadores e traballadoras que negociaron estes dos documentos, non queremos ser un obstáculo para que este documento se aprobe e surta eses dereitos todos, máis advertimos da situación que se xenera e insisto, o noso voto vai ser a abstención e na primeira intervención mas nada, gracias, señor alcalde. Portavoz de Betanzos, non. Despois de máis de 30 anos de goberno do PSOE en Betanzos, temos unha administración que responde máis a un modelo de clientelismo político que a unha administración pública moderna para servir con eficacia ao ben común. Algúnas características desta administración ilustran o que estou dicindo. Non temos, o Concello, a administración municipal, carece dunha estrutura organizativa racional, con unidades administrativas ben definidas, con funcións ben definidas, con responsables ao frente de cada unha destas unidades, xefes de servicio, xefes de departamento, o que sea. Unha administración que carece dunha auténtica relación de postos de traballo que defina as características esenciais de cada posto de persoal funcionario e de persoal laboral. O número total de prazas de empregados públicos no Concello de Betanzos, según os últimos orzamentos en vigor do ano 2016, son 150 prazas, das que 100 son prazas de persoal laboral. A maioría deste persoal laboral é persoal laboral temporal. E só 50 prazas de persoal funcionario. É unha administración pública que precisamente se caracteriza por tener poucos funcionarios. A maioría dos empregados públicos municipais non son funcionarios de carreira. A inmensa maioría. Non chega a un tercio. As vías de acceso ao emprego público moitas veces non responderon adecuadamente aos principios de igualdade, mérito e capacidade. Isto, por suposto, tivo consecuencias e ten consecuencias, este modelo de administración ten consecuencias aínda hoxe. Un exemplo, os deterioro dos servicios públicos municipal mal xestionados. Por exemplo, o vimos nun pleno, tratamos o tema, a perda das subvencións para as obras de rehabilitación no casco histórico do ano pasado. Pois tamén ten algo que ver con unha mala organización da administración municipal. É unha falta de responsables de cada un dos temas. Ou a falta de control e supervisión ás empresas concesionarias de servicios públicos municipais. O vimos, e aquí tratamos varias veces, o tema do aparcamento da hora, o tema do complexo San Roque, o tema da piscina e os polideportivos municipais, os incumprimentos reiterados destas empresas concesionarias e absoluta falta de control e falta de un funcionario responsable á frente destas para controlar e supervisar estas concesións. Todo isto é froito dunha, insisto, administración municipal máis enfocada ao clientelismo que enfocada ao servizo público moderno. Este no contexto no que se produce o convenio colectivo que foi asinado en abril de 2015, unos días antes de iniciarse a campaña electoral das eleccións municipais do 2015. Obviamente,
en fin, 2 e 2 parecen 4, non? Claro que se fixo con unha perspectiva, obviamente, de obter algunha vantaxa electoral deste asunto, porque se fixo cos informes desfavorables da Secretaría e da Intervención Municipal, e unha vez pasadas as eleccións, pois non houbo prisa ninguna en volver a traer este convenio. Pasaron máis de 20 meses e ainda ata hoxe que non hai convenio aquí. E ven o convenio porque no último pleno, grazas á presión sindical, todas as organizacións sindicais, o Comité de Empresa, xunto co apoio de todos os grupos políticos da oposición que estamos aquí representados no pleno, pois presentamos unha moción conxunta que fixo cambiar a atitude do goberno municipal e traer hoxe aquí o convenio laboral e o acordo regulador do personal funcionario. Nin o procedimento seguido, nin o contido do convenio colectivo e do acordo regulador que se presentan hoxe aquí, me parece que son, xa apuntaron na anterior intervención, son instrumentos idóneos para resolver os graves problemas que ten a administración municipal. Parece obvio. Non abordan cuestións tan relevantes como, por exemplo, o réxime de compatibilidades ou de incompatibilidades, según se queira ver, dos empregados públicos con outras actividades no sector privado, onde se poden producir colisión de intereses. Non contén unha avaliación económica dos efectos do convenio colectivo e do acordo marco regulador sobre os orzamentos municipais. Sobre esta cuestión non me vou a estender porque creo que xa se fixo aquí. Pois bastante se falou deste tema. As retribucións dos funcionarios e do persoal laboral deberían determinarse en función das características e das funcións que corresponden a cada posto de traballo, e non ao revés. Isto exixiría que antes de aprobar o convenio colectivo e o acordo marco se aprobase, se trouxese aquí a relación de postos de traballo, que é a que ten que definir as funcións e as características de cada posto. E en función deso serían as retribucións. En fin, en principio todo parecería que teríamos que votar en contra, pero, sin embargo, levamos, como dixen, como comecei a miña intervención, máis de 30 anos de retraso nunha administración municipal basada no clientelismo político. Non podemos adiar máis tempo este tema da regulación das condicións do traballo dos empregados municipais. Estes documentos contan co consentimento do Comité de Empresa, da Mesa de Negociación, das organizacións sindicais, da CIGA, da UGT, de CESIF. Segundo se sinala no informe do secretario municipal, pois corrixe todas as deficiencias que foron indicadas pola autoridade laboral da Xunta de Galicia e da Administración do Estado. En consecuencia, o Grupo Municipal de Betanzos Novo votará a favor desta convenio. Portavoz Popular. Gracias, señor alcalde. El pasado año, en un pleno en el que ya se acercaban las elecciones municipales, el Gobierno municipal socialista proponía a través de una moción la aprobación del convenio colectivo del personal laboral y el acuerdo regulador del personal funcionario del Concello de Betanzos. En aquel pleno, desde el Partido Popular, la calificábamos como una moción electoralista, después de 4 años de promesas incumplidas. Con una política de personal inexistente, intentaron poner remedio a última hora. Denunciábamos que se contrató una empresa externa para la elaboración del RPT y al final, todavía a día de hoy, no está realizada. Esta misma empresa hizo un informe del convenio de 2 folios y que ni siquiera remitieron en su día a los servicios técnicos ni tampoco en tiempo suficiente al resto de los grupos. En esta propuesta, tanto los informes de Secretaría como de la Intervención Municipal habían sido demoledores en contra de ambas propuestas. Hoy, señores del Gobierno socialista, lo traen nuevamente, después, entendemos desde nuestro punto de vista, tanto de la presión de los sindicatos como de los propios grupos políticos que hemos presentado una moción conjunta en un pleno reciente. ¿Cuál es el problema, señores del Gobierno? Pues que han pasado algo más de año y medio y la situación, salvando diversos aspectos, es prácticamente la misma. Fíjense, en marzo de 2015 se apresuraban a firmar un convenio colectivo y un acuerdo regulador ante la proximidad de las elecciones municipales. En el pleno ordinario de abril, 28 de abril, se aprueba a prisa y corriendo los informes de Secretaría de Intervención
como hemos dicho anteriormente, evidenciaban vicios de ilegalidad y los riesgos económicos que supone la aprobación del convenio y del acuerdo. En octubre de 2015, después de un relax postelectoral, la Dirección Xeral de Traballo y Economía Social de la Xunta de Galicia insta al Concello a adaptar el texto del convenio a la Ley 2/2015 de 29 de abril de Empleo Público de Galicia, así como corregir diversos aspectos estructurales y de fondo que presentaba el texto. Y en estas dejamos pasar casi otro año y por fin en junio de 2016 firman un nuevo convenio colectivo y acuerdo regulador. Y esperamos hasta diciembre, como decía antes, por las presiones de los sindicatos y las presiones de los distintos grupos, para traerlo a pleno. Desde la oposición pensamos que, como había muchos aspectos que corregir en los textos, pues es normal que se tome su tiempo porque tiene dificultad para hacerlo ya bien de una vez por todas y no tomar de nuevo el pelo a nuestros empleados municipales, laborales y funcionarios. Pues no, increíblemente no ha sido así. Nos encontramos con que ahora, 6 meses después de firmarlo y a su vez año y medio después de la primera aprobación en pleno, nos traen de nuevo a pleno un texto con informe desfavorable de Secretaría e Intervención, que evidentemente este no es un tema menor. Algún grupo hizo más incidencia que otro en este aspecto, pero es evidente que tanto desde el punto de vista jurídico como desde el punto de vista económico, este convenio presumiblemente se aprobará en este pleno, va a ser muy complicado, como decía el portavoz del BNG, o casi imposible llevarlo a cabo. En los informes de intervención y secretaría se repiten básicamente los aspectos de los informes anteriores y destacaríamos dos. La ausencia del RPT, de nuevo, se echa en falta la valoración de los puestos de trabajo. Esta hubiera sido una ocasión, al presentar de nuevo el texto de convenio y el acuerdo regulador, para presentar por fin un RPT en condiciones y así abordar en profundidad la gestión del personal de este concello tan necesitada. Y reiteramos, como ya dijimos anteriormente, y como hemos hecho público en alguna nota de prensa, que se ha licitado una contratación para la elaboración del RPT a una empresa y a día de hoy estamos sin elaboración de esa RPT. El aspecto económico en el anexo 1 del convenio recoge un nuevo régimen retributivo que supondrá un aumento del gasto de personal, según indica la intervención municipal, que dice textualmente: hay que tener en conta que de cara a 2017 se estaría en situación de prórroga presupuestaria, por lo tanto non existiría crédito para os compromisos que asumirían coa aprobación do convenio que se presenta. Sería necesario que no expediente quedara detallado o incremento salarial, que, como decía bien el portavoz del BNG, no está detallado, que en esta nova estrutura retributiva vai supor e así determinar con carácter previo a existencia de crédito axeitado e suficiente mediante a correspondiente retención. Non se observa que se levara a cabo unha determinación exacta do dito incremento salarial. E este es un problema gravísimo y nosotros desde el Partido Popular evidentemente también valoramos los esfuerzos del gobierno y valoramos los esfuerzos del comité de empresa en esta negociación y que son evidentemente necesarios para poner fin a una situación que ya se ha demorado muchísimos años. Pero vemos que estos aspectos en los que estamos incidiendo y que sobre todo el portavoz del BNG también ha incidido son fundamentales y son capitales para que esto se pueda llevar a cabo, por lo cual si finalmente sale aprobado, pues como hemos dicho ya en el año 2015, esto va a ser poco menos que un brindis al sol y lo lógico sería, pues ya que los presupuestos evidentemente este año es evidente que no se van a aprobar, que lo abordaran antes de aprobar esta moción. Porque es decir que se trata de aprobar algo para lo que claramente no hay dotación presupuestaria
ni retención de crédito, por lo cual esos incrementos salariales evidentemente no se van a poder abordar. Es decir, la normativa actual impide adoptar medidas que supongan un aumento de las retribuciones de los empleados públicos por encima de los límites establecidos, incrementos que se establecían para el año 2016 en el 1% según la Ley de Presupuestos. A modo de ejemplo, podemos mencionar dos de los conceptos retributivos criticados que se incluyen en el convenio. El complemento de funciones extraordinarias, que retribuirá las funciones que superen las ordinarias o a las mayores de jornada, una especie de disponibilidad horaria y que no tendrán encaje en la normativa vigente, y las gratificaciones por servicios extraordinarios fuera de la jornada, con fuertes críticas que no se corrigen. Por lo tanto, desde el Grupo Popular, en coherencia con lo que ya votamos en el pleno del año 2015, vamos a emitir un voto de abstención, haciendo advertencia que los informes, tanto de la Secretaría Municipal como de la intervención, son fundamentales y son demoledores, por lo cual no se va a poder llevar a cabo lo que hoy estamos aprobando aquí, por lo que nos gustaría que tomasen cartas en el asunto y dejen de poner un caramelo, si me permiten la expresión, a los empleados municipales, porque esto evidentemente no se va a poder llevar a cabo en base a estos informes que son tajantes y son demoledores. En esta primera intervención nada más. Muchas gracias. Ben, non vamos a entrar en polémicas, este tema xa foi debatido en varias ocasións. O feito de que se presenten mocións, evidentemente, teñen a súa relevancia, pero os plazos a veces van ao marxen das propostas que se poidan facer aquí de dos distintos grupos. Entendemos tamén da legalidade da proposta que se presente, e así a empresa que asesorou en todo este proceso non lo di, tiveronse en conta as propostas que se fixeron desde a Dirección Xeral de Traballo, e é evidente que hai uns informes desfavorables en algúns aspectos e que entendemos que son superables e que é factible a súa aplicación. Creemos que o relevante é que houbese este acordo co personal funcionario e co personal laboral do Concello despois deste longo proceso, e creemos que isto no ano 2017 se poida levar a cabo e que é un feito importante que se acadara un acordo en estas relacións laborais, cando todos sabemos que a veces as distancias son tan grandes que impiden chegar a acordos deste tipo. Por tanto, cada grupo manifesta a súa opinión da maneira que o estime. Creemos que é un momento importante a efectos desta relación laboral e por eso agradecerlle o voto a quen xa o manifestou con as pegas que o din, e tamén, en certo modo, a abstención, porque desta maneira facilita que se aprobe este convenio e que se lle dé traslado á Dirección Xeral de Traballo para que tamén lle poida dar o visto bo correspondente. Nada máis. Por todo, Betanzos. Grazas, señor alcalde. Bueno, casi como dixemos, xa aclaramos, creo que repetidas veces, que vamos votar favorablemente. Queríamos matizar e quero sacar aquí a colación algún tema dos que teñen falado os meus compañeiros, como é o tema do personal laboral temporal, que estamos inzados del, evidentemente, e isto concordo plenamente coa posición do portavoz de Betanzos Novo, de que ven en consecuencia dunha administración clientelar, que esa administración non é culpa, ao mellor totalmente, do goberno actual, pero Betanzos adoece de que eu creo, a forma de ver é que se me interprete ben que Betanzos saiu da ditadura, pero a ditadura non saiu de Betanzos. Me refiro que os criterios e os cánones para ter persoal no Concello se aplican os mesmos que nos 70, durante os 80 e durante os 90. E vou a ser sincero, e ao mellor en exceso, estes pequenos cambios que se foron dando nos últimos anos, e anos estón falando a mellor nos últimos 10 anos, foron consecuencia de no seu momento, e hai que decilo, dun goberno bipartito que fixo marcou determinados criterios para a selección de persoal, a pesar de que en gobernos posteriores se teñen saltado a toureira e incluso con consecuencias para algún político, consecuencias non, que tuvo sido chamado a declarar e cousas así. Eso a maiores da entrada
e vou a volver a ser sincero, dun novo sindicato no comité de empresa do Concello de Betanzos. Ao final, toda a renovación é boa, dá igual a sigla dese sindicato, o importante é o feito de cambiar as cousas, que non se eternicen os mesmos nos mesmos sitios, e iso é aplicable á administración pública, ao goberno e a todo o estamento. E a pesar das diferencias que podo ter cos informes tanto de Secretaría como de Intervención, ao meu ver, e nos últimos meses é notorio e claro o cambio que hai na administración pouco a pouco, evidentemente, e sabemos que parte da culpabilidade deso pode ter o feito de vir un novo secretario, que ao final, repito, a renovación, o cambio é bon cando para que se refresque e se renove, neste caso, a administración pública. Esas son cousas que pouco a pouco poida facer que nos metan nunha administración moderna e que funcione. No tema das retribucións, nós negociaríamos de outra maneira? Posiblemente, e posiblemente temos moi en contra o comité de empresa, porque creemos que se exceden en moitas cousas. De feito, nós trouxemos aquí a pleno un tema para meter un sistema de ficheiro de control de presencia dos traballadores, porque as horas extras hai que contrastalas, e a día de hoxe non se contrastan. Digamos que estamos a favor e vamos estar a favor do convenio, claro que sí, é un paso importante. Creemos que se están facendo cousas para renovar a administración e é consecuencia de que os propios traballadores e funcionarios se están actualizando. Vémolo correcto. Que se podría facer mellor? Moitísimo mellor, evidentemente. Coincido plenamente co exposto porque neste caso o portavoz de Betanzos Novo e algunhas exposicións do portavoz do PP do Comunidade, pero sí que teño que facer cando se fala de legalidade. As dictaduras son legais, o sea, primeiro se entra a dictadura e despois dentro da dictadura a legalidade tamén. E o goberno actual e o goberno anterior sacaron leis que para min son unha afrenta aos traballadores. Saben vostedes que eu traballo en algo máis que nivel, o sea, traballo máis a nivel de política, a nivel sindical, e para min son unha afrenta aos traballadores. Como podo respetar eu esas leis? As leis están para cambialas e para mudalas. Pois hai que mudalas, que se muden, e cando se cambien algunhas desas leis, posiblemente este convenio non teña tantos problemas nin tantas trabas para sair adiante. O que pola nosa parte, evidentemente, Betanzos en Común vai votar favorablemente a isto, a pesar dos informes. Portavoz nacionalista. Grazas, señor alcalde. Ben, eu honestamente teño que dubidar de que se o mes pasado non viñeron a moción suscrita por todos os grupos da corporación, agora estaríamos hoxe debatindo isto, mas discrepo en ese e outras cuestións co voceiro do goberno. O que sí, pois votolle en falta que non me aclarou, e pídolle outra vez, e pídolle ao alcalde que lle permita unha intervención dun minuto por alusioso, polo que sea, para que nos explique con cargo a que a aplicación do orzamento en vigor van a pagar todos os incrementos que o convenio colectivo máis o acordo regulador do persoal funcionario prevén desde que se aplique, desde que se aprobe este acordo hoxe. Porque, vamos a ver, a propia interventora di no seu informe que non hai partidas, que non hai esas partidas, que non sabe cales son esas partidas, que descoñece mesmo a canto ascenden eses dereitos económicos que isto tiña que acompañar. E vaya por diante, insisto, algo que xe dixen na miña primeira intervención, a min a regla de gasto das leis do rescate do Partido Popular ao Bloque Nacionalista Galego, mellor dito, non nos preocupan. Nós votaríamos isto favorablemente agora mesmo, mal incumplir todas as reglas de gasto e toda a legalidade imposta polo Partido Popular, se houbera os cartos aquí hoxe no orzamento municipal en vigor previstos para financiar todas estas melloras. Mais teño que lles recordar que cando nos advertimos de que non había estes cartos para este convenio colectivo e para este convenio regulador no debate en que do pleno en que se aprobaron os orzamentos, fixeron vostedes caso omiso desa cuestión. E en consecuencia, efectivamente, aprobaron, que o fixo, os orzamentos municipais que non teñen fondos para que se cumpla isto que hoxe van a aprobar.
E, polo tanto, pois nós insistimos, se quixeran amañar realmente o problema que teñen co persoal municipal, e insisto, e nomeadamente co persoal laboral deste Concello, estes dos documentos viñan hoxe acompañados dunha proposta de orzamento que recollese todos estes dereitos económicos, obviamente debidamente cuantificados, folga dicilo, para garantir e para evitar, dito sexa de paso, uns cuantos pleitos ao Concello que xa nos veremos. Mais, obviamente, vostedes saben que sin eses cartos isto non vai a ningún lado, e no fondo é por iso que o traen así. Dito isto, a nós, particularmente, insisto, creo que é a regla de gasto que impón ese incremento máximo de 1% de incremento en gastos de persoal, non nos preocupa en absoluto. Quer dizer, eso non deixa de ser máis que a plasmación práctica, económica, dese axioma que impuxo o PP e colou socialmente, de que os empregados públicos eran os responsáveis da crise e de que a solución para a crise económica pasaba por privatizar todos os servizos públicos que se puxeran a tiro. Obviamente, axioma e análise que nós non compartimos, cuestión que atacamos e, obviamente, parte do problema, que aquí é curioso que o PP vote en falta todas esas cuestións e que a súa legislación imposibilita solucionar, todo hai que dicilo e hai que ser honesto e xusto e ponderado, este problema de persoal que ten, ou boa parte, cando menos dos problemas de persoal, que ten o Concello de Betanzos. E xa digo que o BNG demostrou que non lle preocupaba o máis mínimo a regla de gasto e teño que reiterar que o demostramos aquí cando trouxemos a proposta para lle pagar a paga extra aos empregados municipais que o goberno do Partido Popular no Estado lle retirara. Outra forma máis fácil era que non seguira gobernando o PP en Madrid, pero xa saben vostedes o que pasou e non teño que insistir nesa cuestión tamén, non? Porque igual xa non había regla de gasto, non tíamos estar a falar destas cuestións. Mais remato por onde empezaba. Eu pídolles, por favor, que me expliquen con que cartos do orzamento en vigor van a pagar todos os dereitos que se recollen nestes dos documentos que van a aprobar hoxe. E pídolles, por favor, que o expliquen, que sexan honestos ca veciñanza, que sexan honestos cos empregados municipais e que sexan honestos ca corporación, porque o orzamento vixente non ten fondos para pagar todo isto. E, obviamente, vaise prorrogar cando cambie o ano, quedan 10 días. E, obviamente, a tardar en se aprobar un novo orzamento que xa veremos si trae as aplicacións precisas para financiar todo isto. E digo xa veremos porque, obviamente, se non hai un estudo económico de canto supón isto, entendo que se hai un anteproxecto de orzamento anda moi verde todavía e non pasou pola intervención que botan falta a valoración económica de todas estas medidas. E, polo tanto, dado que, insisto, non hai cartos para pagar todo isto, e dado que, polo tanto, a nós nos parece que isto é facerlle ver ás empregadas municipais que se vai a aprobar algo que non se vai a cumplir, nós, remato como na primeira intervención, nin vamos a asumir a responsabilidade de engañar máis unha vez ao persoal municipal, nin, desde logo, vender motos que non andan, por falar coloquialmente. E máis nada. Portavoz de Betanzos, non. Non vou a repetir o que xa dixen, pero sí quero enfatizar algunhas ideas. Toda esta situación, este convenio colectivo, o acordo regulador, ben mal xestionado dende o primeiro momento. Xa dixen que foi unha iniciativa máis electoralista que realmente trabajaba na administración municipal, pero todos as consecuencias están así. O procedimento que se seguiu, pois non foi precisamente o máis acaído, porque, bueno, ademais de que non se contou coa oposición, pero, bueno, eso xa estamos acostumados, pois, como se manifestou polo portavoz do Grupo Socialista, pois, en todo momento, para o convenio que aquí se nos presenta, xa está asinado, por certo, entre a representación sindical e o goberno municipal, está asinado, e se contou en todo momento co asesoramento dunha empresa externa. Claro, pero co asesoramento que había que contar era co do secretario e da interventora.
antes de asinar ese acordo, e non a posteriori de asinado ese acordo. Claro, cando as cousas se fan ao revés, pois pasa isto, non? Pero, bueno, a pesares de todo, a pesares das moitas eivas que ten este convenio, algunhas xa se dixeron aquí, hai moitas outras, pero non paga a pena entrar no fondo da cuestión. Vamos, nesas cuestións, eu teño plena confianza na autoridade laboral da Xunta de Galicia, que, no caso de que considere que algunhas das estipulacións deses convenios, pois, vulneren a legalidade vixente, como xa fixo con anterioridade, o fará agora, pois efectuará os requerimentos que considere oportunos, terán que volver a pasar por este pleno, e aí, nese momento, será o momento de estudiar o que nos diga a Xunta, se nos diga algo, e de decidir. Eu estou na confianza, porque así o dixo o informe do secretario, neste punto sí que é claro, que este convenio subsana, emenda todas as cuestións que dixo a autoridade laboral da Xunta de Galicia, e para mí iso é máis que suficiente. E por outra parte, perdónenme, os grupos que se van a abster, eu respeto e máis comparto moitas das críticas que aquí se fixeron, non vou insistir nelas, ao convenio colectivo que aquí se nos presenta, pero esta posición de abstención a mí me resulta un tanto contradictoria coa posición que tivemos no pleno anterior. O sea, se falamos ao goberno municipal a que xa, sin máis dilación, presentar o convenio, e agora chega aquí o convenio e le decimos que non, porque non estamos en os orçamentos, porque non está de repetición, eu xa que sei que non está aprobado os orçamentos en RPT. Bueno, pero entonces non se pode presentar. Non podemos facer unha moción dicindo que hai que presentar xa o convenio colectivo porque non o podemos aprobar. Se está pedindo casi, desde os grupos que xa teñen, que se adíe para outro pleno posterior, e que se presente aquí a RPT, e que se presente, sí, sería o ideal, pero eu penso que despois de 30 anos desta mala administración non podemos esperar ningún pleno máis. Por iso creo que apoyamos este convenio, ainda que non nos guste del todo. Efectivamente, os orzamentos do 2016 non prevén as partidas orzamentarias dun convenio que se vai a aprobar casi no ano 2017, e que non podía facelo. Se o fixera, a intervención e a Secretaría dirían, non, porque esas gratificacións que se prevén agora non están no convenio vixente, nin están na normativa vixente, se crean agora no convenio. Claro, efectivamente, é a pescadilla que se morde a cola. Entón, non vamos a aprobar o convenio porque non están nos orzamentos do 2016, non aprobamos os orzamentos do 2016 porque non está o convenio. Ese argumento non me vale. Me parece, en fin, unha tautoloxía. Efectivamente, os orzamentos do 2016 se corresponde co cadro de persoal do 2016 e non co cadro de persoal que se vai a aprobar aquí, e coa situación laboral que se vai a aprobar aquí, si se aproba. Eu que combino, eu insto ao goberno municipal, agora sí, se é que isto sale adiante, é a presentar inmediatamente, canto antes, os orzamentos do 2017, onde, efectivamente, se recollen as partidas necesarias para cumprir ese convenio. Por certo, este convenio non entra en vigor mañán, aínda que se aprobe hoxe, ten que pasar polo control da autoridade laboral, insisto nisto, e despois ser publicado no DOCA, e despois entrar en vigor. Xa veremos cando é eso. Ao mellor tardamos outro ano e medio máis. Vale. Entón, insto a que se presente canto antes os orzamentos, se elaboren e se presenten os orzamentos do 2017 e a relación de postos de traballo. Foi o Grupo Municipal de Betanzos Novo hai casi un ano onde presentou unha iniciativa ante este pleno para que se aprobaran os orzamentos de 2016, e agora o digo para 2017, e que se elaborara dunha vez e se aprobara a relación de postos de traballo. Xa coñecemos o problema. Podemos facer dúas cousas só. Esperar a que se presenten aquí, xa saber, as calendas grecas, esa RPT, ou aprobar o convenio e forzar así que se aprobe a RPT dunha vez e os orzamentos de 2017. Mais nada. Portavoz popular. Gracias, señor alcalde. Ben, intentaré ser lo máis breve posible en mi segunda intervención. Pero, bueno, queríamos desde el Grupo Popular resaltar una serie de cuestiones a las que se han hecho
alusiones en las distintas intervenciones y comienzo por la explicación del Gobierno. A ver, nosotros hemos dicho en la primera intervención, a pesar de nuestras críticas, de nuestra labor fiscalizadora de oposición, que valoramos positivamente que se llegue a un acuerdo con los sindicatos. Es decir, lo valoramos positivamente. Otra cosa, y ahí enlazo con la crítica de Betanzos Novo, es que estemos obligados a votarlo favorablemente, aun cuando hemos presentado una moción conjunta para que se traiga a pleno. Pero es labor del Gobierno traerlo en unas condiciones para que se pueda votar favorablemente desde nuestro punto de vista. Por supuesto, con los informes, reitero, de intervención y secretaría, en el sentido que los trae, evidentemente, nosotros, desde el Grupo Popular, creo que, entre comillas, es un apoyo a este convenio el dar nuestro voto de abstención, como lo hace algún grupo de este pleno. Pero, ¿que sabíamos que no iba a venir la RPT? Pues es labor del Gobierno elaborar la RPT. Ya se licitó y se adjudicó, reitero, a una empresa y a día de hoy todavía no está elaborada. Pero esa no es labor de la oposición. Que nosotros sabíamos que iba a venir, nosotros no sabíamos cómo iba a venir, porque esa era la labor del Gobierno, hacer los trámites desde mayo de 2015, desde abril de 2015, hasta el día de hoy, y traerlo en unas condiciones que desde nuestro punto de vista se pudiese votar favorablemente, valorando que, como se hizo ya en su día, que se llegue a un acuerdo con los sindicatos y que es necesario abordar estos temas cuanto antes. Ahora bien, es decir, el trabajo del Gobierno no lo vamos a hacer, evidentemente, desde la oposición. Y decía el portavoz del Gobierno, salvar los informes, legalidad de lo propuesto. Hombre, yo creo que no, señor portavoz. Legalidad de lo propuesto, yo creo que es una afirmación un tanto exagerada, si me permite la impresión. En cuanto a las correcciones que ha hecho la la Dirección General del Ramo en esta materia, evidentemente sí se han corregido, pero la legalidad de lo propuesto, hombre, usted si lee el informe, por ejemplo, de Secretaría, en las conclusiones dice consecuencias de una eventual aprobación. No, dice en el punto primero de las conclusiones, cuarto, conclusiones. Primera, los nuevos textos mantienen gran parte de las deficiencias y vicios de legalidad advertidos por Secretaría de Intervención en sus informes sobre los textos iniciales. Consecuencias de una eventual aprobación del convenio colectivo, personal laboral y acuerdo regulador, personal funcionario, con vicios de legalidad. La eventual aprobación de un acuerdo colectivo puede estar incursos en causas de anulabilidad y nulidad de pleno derecho de los artículos del procedimiento administrativo común, puede dar lugar a la impugnación por parte de la autoridad laboral, problemas interpretativos, servicios jurídicos y económicos, interposición por el personal afectado de recursos vía administrativa, etcétera, etcétera. O sea, a ver, hablar de legalidad de lo propuesto, yo creo que no. Otra cosa es que haya otros motivos por los cuales se trae y se aprueba, pero creo que no es legalidad la palabra más adecuada. También dice las cláusulas del convenio colectivo y del acuerdo regulador que implicasen un incremento económico. A esto hemos hecho incidencia varios grupos y es fundamental, reitero, fundamental, un incremento económico serían directamente inaplicables. Esto está en los informes, no lo está inventando el Partido Popular. Quiero decir, nosotros no venimos aquí con ánimo de polemizar, pero con esto que traen aquí, evidentemente, habrá que resaltar una serie de cuestiones que van a imposibilitar que esto se lleve a cabo. Pero no lo dice el Partido Popular, lo dicen los informes. Serían directamente inaplicables de acuerdo con lo dispuesto en la Ley de Presupuestos Generales del Estado. Después, a ver, las conclusiones en el informe de intervención, pues es más de lo mismo. Inexistencia de crédito, se dijo aquí, yo estoy de acuerdo con lo que dijo el portavoz del BNG, se podía haber traído, acompañado de una dotación presupuestaria específica para esto. Es decir, se podía haber realizado una gestión en este sentido. Y dice también, tanto en el acuerdo regulador del personal como en el convenio colectivo,
que es fundamental, y la pregunta, yo estoy de acuerdo en que den respuesta a la pregunta que ha hecho el portavoz del BNG. Es decir, es fundamental. No hay dotación económica, ni en el presupuesto prorrogado, ni otra, para llevar a cabo esto. Es decir, lo valoramos positivamente. Como conclusión, lo valoramos positivamente. ¿Por qué nos abstenemos? Nos abstenemos porque, aun valorando el acuerdo, de forma positiva, que se haya llegado a un acuerdo, hombre, honestamente, decía en un pleno pasado el portavoz del BNG, hoy aludo mucho a él, con todo respeto y cariño, estos informes que son de los que hay que tener en cuenta o de los que nos saltamos a la torera, no era literalmente así, pero evidentemente a mí me parece muy bien que se tengan en cuenta y se respeten los informes de los habilitados, pero para determinadas cuestiones. Mire, les voy a decir una cosa, si el Partido Popular en la legislatura en que gobernó no llegó a hacer, a corregir temas de personal, fue precisamente porque los informes en su momento, en determinados acuerdos y en determinadas negociaciones, porque los informes tanto de Secretaría como de Intervención fueron desfavorables. Y por eso no se llegó a algún acuerdo mayor en temas tanto de personal funcionario como de personal laboral. Entonces, pues bueno, reitero que nuestro voto va a ser de abstención. Creo que hemos justificado nuestro voto de abstención, que valoramos el acuerdo, pero con estos informes y con la ausencia de una partida presupuestaria para llevarlo a cabo, esto que hoy se va a aprobar aquí es totalmente nulo. Nada más y muchas gracias. Ben, debatido o asunto, primeiramente quero agradecer o posicionamento dos distintos grupos, a pesar das lexítimas críticas que manifestaron sobre este acordo, sobre dos informes perceptivos que o acompañan, pero vemos un espírito de non obstaculizar que evidentemente que se poida isto levar a bon término. O convenio é un fruto dun acordo entre o Concello e os representantes dos traballadores, decir que o asignado mismo entre a Alcaldía e a representación dos traballadores é perceptivo para traerlo a pleno. É evidente que ten dificultades, ten algunhas dificultades que, desde logo, temos que poñernos a tratar de superalas e hai vontade precisamente para salvalas. Como manifestaba algún portavoz, este acordo, este convenio marco, ten que ser trasladado á autoridade laboral e á súa delegación do goberno. Esperamos que o ditamen dos mesmos sexa favorable. Con respecto á RPT, comunicar que evidentemente é necesario poñerse a traballar a reunión mesma e dicirlles de que se van a reanudar os traballos. Esperamos que en próximas datas empecemos a ter algunha visibilidade dos mesmos. En canto aos orzamentos, é evidente que hai que poñerse a traballar e, de feito, se está traballando xa nun borrador a medida que vamos tendo datos. Hoxe mesmo viña para dar conta precisamente dunha contestación do catastro que realmente non nos aclara nada. Sabemos que en este momento non coñecemos a regla de gasto, non coñecemos as inversións da propia Xunta de Galicia a través do Fondo de Cooperación Local. En fin, hai unha serie digámoslo, de incógnitas todavía debidas precisamente ao retraso debidos aos temas electorales que esperamos que se poidan ir coñecendo, que podamos corrixir. Os concellos grandes, onde manexan uns presupostos de maior cuantía, evidentemente que poden, de alguma maneira, preparar os orzamentos. Onde vamos moi axustados, realmente é necesario conocer unha serie de apartados para poñelos. Pero coincido cos distintos portavoces, especialmente co de Betanzos Novo, que é necesario, canto antes, poñerse a traballar e en eso estamos para poder sacalos adiante. Ben, señor secretario, que someta a votación.
Sometes a votación o punto cuarto, aprobación convenio colectivo do persoal laboral e acordo regulador do persoal funcionario do Concello de Betanzos. Votos a favor? En contra? Abstencións? Se aproba cos votos favorables de Betanzos Novo, Betanzos en Común, Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular e do Grupo Nacionalista. Sí, portavoz nacionalista, ten unha palabra. Programa por alusión. Sí. Quer decir, a ver, eu non sei, honestamente, señor voceiro de Betanzos Novo, se vostedes viron o convenio acordo e os informes antes do pleno ou de convocarse este pleno, máis a nós, ao BNG, falo do BNG única exclusivamente, deusenos acceso coa convocatoria deste pleno. Polo tanto, non podíamos saber o contido concreto e dos acordos que hoxe, bueno, do documento que hoxe se nos trae até chegar aquí. Dito isto, e é certo que non se me explicou se hai cartos ou non no orzamento en vigor para pagar o que se dixe de todo, nós o pleno do mes pasado en preguntas pedimos precisamente o orzamento, precisamente, entre outras cousas, por esa moción conxunta que asinamos e non veu. E precisamente por iso pedíamos que se nos explicara se hai cartos ou non. E dito isto, pois como dicía o outro, non hai máis preguntas, señoría. Pero non sei. Non hai ninguna contradicción. Antes de continuar, solicitarles aos distintos portavoces que sexan breves. Sí. Por alusións. Non petita, acusatio manifiesta. Nada máis. Ben, agradezco a brevedade. Decirlles de que, bueno, este era un tema evidentemente importante, xa viron que a alcaldía foi consecuente con eso e permitiu que efectivamente se prolongaran os tempos. Pídolles e rógolles que sexan breves nas exposicións, nas mocións que nos faltan. Señor secretario, ten a palabra.